Bo día, Ana San Fernando, que tal? Bo día, Andrea Blanco, pois moi ben, moi acelerada, moi contenta, moi vibrante. Acelerada. Sí, Que acelerada. Bueno, pois que empezamos unha aventura nova, eso sempre acelera, non? Ah, bueno, claro, sí. Sí, a verdad que é emocionante hoxe, eh? É como así distinto o que non estamos acostumadas, supoño. Sí, a verdade que sí. Sí, pero bueno, cambiar sempre está ben. Sempre. Sempre para ben. Pois sí. Bueno, que te parece? Rompemos cuarta parede? Rompemos. Veña. Pois aquí comeza Dean Macbeth. Oye, esa fantasía que está sonando, que é? Pois, mira, pois é unha composición do grandísimo Marcos Grandal Tojeiro. Marco Grandal. Que, bueno, xa sabemos que compoñe, vamos, como os deuses. Sí. Bueno, tomou de base un madrigal dunha compositora italiana chamada Magdalena Casulana, que aló polo Renacemento, pois, compoñía maravillas, vaya. Claro, sabemos pouco dela porque, claro, non, patriarcado, sabedes, non? Sí, que raro. Pero hai tantas mulleres fantásticas que temos que recuperar, e mira, se o sistema non o fai, pois tenemos que facelo nós, non? Home, claro. Digo eu. Tócanos a nós. Tócanos a supoño. nós, veña. Falando diso, bueno, de cale esta música, supoño que a xente tamén querá saber, non, quen somos nós? Que facemos aquí? Ah, bueno, sí, igual sí. Sí, Igual, ¿no? igual hai moita xente que non sabe quen somos certas nós. dúbidas, entendo. Bueno, pero non vamos a facer unha desas presentacións así en plan alcohólicos anónimos, soy non sei que, hola, non sei. A min esas presentacións poñeme moi nerviosa, a verdade que non, A mí tamén. non as levo ben, porque ao final non digo nin o meu nome, nin a miña idade, non digo nada. Sí, pero hai cousas que hai que dicir, non? Mira, que che parece se o facemos así tacata rapidiño e o quitamos de enriba? Veña, Veña, dalle. pois eu son Ana San Fernando, Eu son Andrea Blanco Dios, eu son de Vigo, eu tamén son de Vigo. eu licenciei-me en Humanidades, ninguén sabe o que é, non vos preocupedes se non o sabedes. Eu non teño outra carreira, pero sí que acompáñame o grado profesional de danza. Ben, eu gradueime na ESA de Galicia, Eu tamén gradueime na ESA de Galicia. interpretación textual. Bueno, alguén copioume aquí, porque eu tamén gradueime en interpretación textual. Teño compañía propia agora que me graduei. Ah, pois eu tamén teño compañía propia, A xa que me graduei. chamase Vórtice Escénico. A miño tamén chamase Vórtice Escénico. Que me contas? Bueno, creo que xa sei de onde te coñezo, a verdad? Pode ser, sí. Eu traballo, aparte de con Vórtice, traballo con outras dúas compañías, con De Este Xeito Producións e con Ancoraxe. Sí, eu tamén traballo con Ancoraxe, que, bueno, contratou o Empac, non? Como Sí. sempre. Traballo con Troula, compañía de teatro de calle. Sí, bueno, pois nós coincidimos na Escola Superior de Arte Dramática de Vigo, facendo interpretación textual, compuxemos aí un binomio, éramos como un matrimonio, íbamos a todas partes xuntas, agora Andábamos pegadas, imos vaya. en pack. Sí, ó. Sí. Digamos que a nosa compañía sí que se orixinou un pouco con o noso TFG, non? Que, bueno, cando fixemos, chamase Asfixia, por certo, de José Luis Baños de Cos. É a peza que temos agora mesmo en xira. Sí. Digamos que cando fixemos o traballo de fin de grao, pois todo o mundo animounos moito a sacalo fora e nos, digamos que agarrámonos a iso e dixemos, pa diante. Sí, presentámonos o Xuventude Crea de 2022, gañámolo, e despois tivemos a inmensísima sorte de poder estrenar o espectáculo xa profesionalmente na MID de Ribadavia, grazas a Roberto Pascual. Todo un soño, Sí. todo un soño, vaya. E nada, e agora pois estamos metidas xa tamén, aparte de xirando esta peza, en outros dos proxectos máis. Sí, temos outro proxecto de quen senón é de José Luis Baños de Cos. Si que ese nunca vai estar aquí connosco, nunca o ides ver. Non, a verdad que Nunca. vai ser como vos o Shakespeare, vale? O sea, unha persoa que coñecedes, pero non lle poñedes cara. É Non, algo así eu como- penso que ten medo que lle quiten o alma cando captura unha cámara, unha foto, sí, ten, Sí, é moi animista el, sí. que non é capaz. Bueno, No. pois temos un proxecto chamado A Cámara Oscura, escrito por el, que, bueno, vai especialmente dirixido a adolescentes que creemos que, pois, é un sector importante da nosa poboación que non ten teatro. No, ¿No? non ten. E logo tamén, con Ancoraxe, como dicíamos antes, estamos coproducindo Héroes en Decembro, con texto fantástico de Eva Mir, que vamos a adaptar para aquí, para Galicia. Niso estamos, e bueno, e co podcast. Claro. Claro. O podcast como que eu sinto que non o consideramos como proxecto, pero un proxecto, Home, é non? un proxecto. Inda que un non proxecto. estemos nas tabuas, Sí. falamos de tabuas. Falamos de tabuas. Sí. Sí. E claro, falando de tabuas, estamos aquí nunhas tabuas. Sí.
estamos nun sitio moi especial para nós. Sí, A sí, a verdade. verdad. Sí. Un sitio que, de feito, estivemos con Asfixia. Estivemos neste con espazo. Asfixia, estivemos antes, Estivemos antes, estivemos certo. no noso obradoiro de cuarto da ESAD aquí, xa. Sí, como sempre, encantounos estar aquí. Aquí sempre volvemos, a verdad. Ao final nos van ter que botar con agua quente daqui. Sí, a verdad, pobriños, xa están fartos de nós. Sí. Iso que acabamos... Din que non, din que Din non. que non. Din que non, e eses que din que non teñen que vir connosco. Para presentarnos a Sala Ártica. Sala Ártica na avenida Beiramar 113. Sí? Temos aquí a Rocío e a Anxo, que nos van falar un pouquiño de que é este maravilloso espazo, que facedes aquí. Claro. Bueno, pois Sala Ártica como tal, sala, teatro, e aquí pois, un proxecto cultural que naceu en Vigo por allá por 2014, sobre todo, primeiro habría que nombrar os socios fundadores do que é Sala, a Sala Ártica, que é un Marco Alonso e Fernanda Barrio, que grazas a eles, por exemplo, nós podemos traballar aquí tamén por a súa emprendemento e a súa valentía de abrir un espazo cultural como Ártica, unha cidade tan luminosa luminosa e coa idiosincrasia cultural que ten sí. a cidade. Ben, nestos 10 anos que facemos agora en 2024, pois a sala foi medrando pouquinho a pouco, a través de sus múltiples actividades que chegamos a facer, é dicir, máis alá de a propia programación, como pode ser de exhibición, que actualmente pode ser a sala que máis programa a nivel privado de Galicia, alrededor, solemos ter un número alrededor de 150 funcións anuais entre escolares sí, sí. e funcións de fin de semana. Mima. E bueno, tamén nos dedicamos a iso, a crear público, a sobre todo disfrutar do teatro, que é a nosa paixón, o que nos move moito, e sobre todo tamén apoiar a son as compañías como as vosas. Moi agradecidos. Que faríamos nós en espazos así, que sí, a verdad. Sí. E bueno, aparte diso tamén temos unha escola que alberga casi 140 alumnos, 160 alumnos anuais interesados en teatro, que é algo que para nós é un bo síntoma da saúde que se vive no proxecto, non? É dicir, que a xente se preocupa e que quere saber máis do que acontece aquí en Beiramar, en Vigo, sobre todo alrededor do teatro, o sea que non existen tampouco tantas escolas máis alá da escola profesional de artes escénicas como é a ESAD, pero tamén, bueno, hai outras por aí por Vigo, pero que teñan unha sala vinculada onde podan disfrutar tamén e facer as súas propias pezas. Moitas veces son de propia creación deles, de que salen deles, que máis pode falar Rocío, que é profesora da escola. Sí, sobre todo os adolescentes. Os adolescentes, os preadolescentes suelen chegar a final de curso con un espectáculo, non? Porque ao final é un espectáculo, é a súa mostra final de curso, e suele gustarlles moito a creación colectiva. Dá E o moita traballo liberdade, deles con eles, bueno, tamén están nunhas edades que teñen como que descubrirse a si mesmos o mundo, explorar. Claro, entonces suelen querer moito o traballo colectivo, de creación colectiva. E os nenos ás veces tamén, o que pasa é que os nenos, bueno, prefiren que lles des un pouco de guía, non? Onde me pongo? Claro. E tedes compañía tamén. Temos compañía, sí. Ártica Cía. Sí, bueno, Ártica Cía, podemos dicir que é unha compañía moi xoven aínda, como tal. Nace no 2020, a través do primeiro proxecto que fixemos con coproducción co CDG, que foi o Cambio de Foco, donde do que a nosa principal indagación era traballar un poquinho os públicos e ver que perspectivas teñan os públicos, que tamén quero rescatar da escola, que é algo que é super interesante, que nos axuda moitísimo a estar conectados constantemente cos temas de actualidade e as preocupacións que teñen a propia xente. Entonces, nos axuda moito tamén por onde ir as creacións, tamén a investigar sobre estas situacións, e vemos que hai xente preocupada e xente que se motiva moito e é implicada, que é algo que me alucine. Bueno, tomando outra vez o tema da compañía, nace en 2020, empezamos coa coproducción do CDG, logo seguimos medrando e empezamos a tener unha iniciativa de que é, sobre todo, intentar traballar con máis xente máis alá do noso núcleo. É dicir, non somos un equipo de 5 persoas de Ártica que facemos todo, é dicir, dende a parte técnica, formación, a administración, a xestión cultural de un espazo, a produción, distribución da compañía. Mima, que... Todo terreno. Todo, sí. Pero bueno, tamén quería nombralos porque son xente que para min, bueno, son parte de min tamén, que son Marcos e Fer, logo tamén Rocío que está aquí, Martín, logo tamén Martín Maz, que tamén é actor, e leva parte tamén da comunicación e a prensa, que leva máis as relacións con el. Pero bueno,
a compañía empeza a medrar no aspecto tamén de querer abrir un poquinho que o espazo a novos perfis, non? E tamén porque creo que é necesario que o meu equipo, ou chamo o meu equipo porque somos poucos, de que se siga nutrindo de moita máis xente que sabe facer moitas cousas mellor das que podemos facer nós. Eu teño un perfil. Sí. ¿No? Bonito? ¿No? Sí. Vamos preparar un currículum. Igual non sabía eu que se podía deixar currículum. Vamos a chiscar un pouco ollo. Se hai oportunidade. Nós somos xente que intentamos sempre abrir as oportunidades a xente, ademais. É dicir, actualmente o elenco son 4, sabes? Pero no futuro, onde sempre nos decimos hai que proxectar sempre, non? É dicir, Claro. a nosa proxección quere levar a pezas máis grandes, a outras pezas tamén máis miúdas, onde podemos abarcar diferentes tipos de espazos, porque tamén o estar metido na rede de teatros alternativos, que é algo que a mí me apasiona moito, porque vas a moitos espacios, a moitos lugares onde teñen o mismo cariño que a ti por un proxecto e que o levan adiante, non? Entón, os espazos non son como Ártica, son ser máis pequeniños, o cual nós tamén temos iniciativa na compañía de facer esas pequenas producións que nos permitan seguir indo a esos espazos e seguir sembrando, non? Para recoller moitas cousas. Ahora mesmo temos 2 producións máis, que está de Mosca, que estuvo na feira, e tamén tuvo moita acollida a nivel nacional, que foi algo... Sí, estamos con xira nacional aínda este ano. Sí. Estivemos en Barcelona, estaremos en Madrid esta semana, estaremos en Valencia a semana que ven. Kilómetros, a vez que vamos a Valencia, exacto. Vamos a Andalucía, volvemos a Extremadura. Sí. Estuvimos en Asturias, estuvimos casi todo o territorio. Vamos. Tamén gracias a ela conseguimos ir a nivel internacional, como pode ser Portugal, onde estivemos en 3 espazos maravillosos de grandes amigos que fixemos tamén, en Póvoa do Barxín, en Maya, ali en Porto, e agora que acabamos de volver fai un par de semanas, de Chaves, que como non sabemos cando se emite foi en setembro de... É dicir, entón non sei, algo que... Estrenades dentro de pouquiño. Sí. Dentro de pouquiño, novembro. Dentro de nada, estrenades xa, e nos estamos frotando as mans con moita gana de vela e estamos agardando por que ela. nos contedes. Sí, o contaremos máis adiante, Sí, supoño, vale, Si nos convidades outra vez. Home, por suposto, Ártica, que aparte cumpre este ano 10 anos, vai ter o seu programa propio por dereito propio, vamos. E que vamos ter en Ártica nestes días? Eu teño aquí anotado que ven Redrum, con Pequeno Pony, os días 12 e 13 de outubro. Sí, e o 19 e o 20 de outubro veñen de Madrid, Tarambana Espectáculos, con Paella. Sí. Bueno, pero máis alá isto podemos ir un poquinho máis para atrás para que tamén se pasente o que se estuvo facendo ata o día de hoxe, claro. Que nos intentamos tamén hacer un achegamento ao teatro amateur, non? O teatro máis aficionado, onde a xente tamén se move moito por paixón, que é moi parecido ao noso, non? Pero nos levado ao ámbito profesional. É dicir, empezamos abrindo co que foi un festival que se organizou a través de Fauna Teatro, non? Que puxeron compañías amadoras de toda Galicia, e para mí que foi un bastante éxito no aspecto de que pudemos ver o que se fai en Lugo, o que se fai en Coruña, o que se fai en Ourense, o que se fai tamén aquí en Pontevedra. Os meus compis da Chádego que viñeron e foi un gusto velos. A verdade, eu empecé facendo teatro ali con eles. Claro, é maravilloso ver como a xente se implica e como teñen os traballos que lo facendo. Cos medios que hai tamén, porque hai que decir que non teñen os medios no, está claro, tanto profesional, pero logo non nos temos nin nos. Que nos ten? Esa é a pregunta. Exacto, que nos comparta. Exacto. Logo chegou o Smoke on the Water, que tamén tuvo unha gran acollida aquí co público, coa peza de ibuprofeno. Sí, igual escoitamos pronto algo de Smoke on the Water por aquí. Igual, sí. Teño moitas ganas tamén de saber, porque non puiden estar. Claro, certo, claro. Teño moitas ganas de escoitalo. E, bueno, e a partir de como vedes agora, que estamos ahora co circuito da rede de teatros alternativos, que en Galicia somos a única sala que o acolle, donde chegan propostas contemporáneas e propostas arriscadas que de outro sitio non se poderían ver aquí. Estuvo, por exemplo, Lírica Mecánica de Murcia, ahora vai a estar Blink Flash de Cataluña, e que me queda que ven este domingo. Bueno, sí, está Blink Flash y bueno, non me acuerdo que me queda, pero sí que te podo decir que todas as propostas que veñen do circuito
son súper interesantes porque non somos capaces de traerlas aquí de outra maneira. O sea, que tamén moi agradecidos ao circuito de teatro alternativo que... Pois sí. Moi importante tamén. Claro, porque levan, creo que son 41 anos ou 21 anos facendo circuito musical. Carai. Son moitos anos. Sí, Apostando, sí. Porque se siga facendo un circuito a través das salas íntegramente do... Salas privadas. Claro, Estamos falando sempre de salas privadas. Sí. Que ao final... Logo, bueno, o Rocío ten aí o... todo programa, porque claro, temos tanta programación que a veces tampouco me lembro moito. Casi semana a semana. Normal, é que entre todas as cousas que facedes... Tedes moitísimo. Entón, o que dixeche todas as findes hai algo que facer aquí en Ártica. Sempre. O que dixechedes vos de Pequeno Pony que ven a semana que ven, o que sería, pero logo xa arrinca o que vai ser o 5º festival de comedia que facemos en Ártica. Sí, con Paella, ¿no? Sí. O Comedia Ártico, sí. Que está como portada da Guía Go, que conseguimos telo, donde xa chegan 6 compañías, 3 de Galicia e 3 de ámbito nacional, a traer as que son as súas comedias e as súas particularidades, porque non son comedias do que nos pensamos de tresillo nin nada. Son a súa maneira de facer comedia, entón está moi ben. Interesante. Entonces, chegan de Andalucía a Sala Cero, a sala que ten ali tamén unha propia sala, con produciones circulares, ven unha compañía do País Vasco de Guecho, ven Tarambana Espectáculos, que dixeche desde... E por Galicia, pois ven a Panadaría, ven deste xeito, que tú xa coñeces, e eu tamén, sí, un pouco. Volve a Panadaría con as que limpan, porque son increíbles, porque son bárbaras. Xa estiveron, aquí xa estiveron. Porque nos xa vimos a peza, pero vamos volver a vela. Eu creo que a vi 3 veces. Sí. O sea, foi bueno, unha ti cousa igual xa un pouco xa... Verdad, excesivo. Creo que esa preestrea. Esta parte non a vi. Que se fixo aquí. Pra escola. Pois se non a vimos foi porque non teníamos a data libre, porque senón porque se fixera como un pequeno, como unha pequena apertura de portas para a escola e para algo máis VIP. Algúns, podríamos chamarlle VIP. Retroalimentación, o espectáculo. E como estuvieron un mes creando o espectáculo aquí en Ártica, dixeron, bueno, pues que guai. Querían testealo e por nós, home, todo o que fan elas, bárbaro, a non perder. E cariño tamén, e amizade, entón. Que guai. Pois moitas grazas por compartir este ratiño, por compartir este espazo tan increíble, por facer esa militancia cultural tan potente. Por axudarnos tanto. Bueno, recordar a Off, que estaba, como falamos, que verán compañías do Flow, o colectivo do Flow, que ven con Impro, tamén ven a Terea, un monólogo dela, e que me queda? Que tes aí no... Telo atrás de todo, creo. Atrás de todo. Mira, que nervios, pasa páxinas. E como non... Ai, por que non me pasan as páxinas? Porque estás nerviosa. Sempre é improvisación de Atenea e impro de colectivo do Flow. A ver, me deixas, non? Pois pode ser que falte. Sí, debe ser que falta. Non me digas. Non pasa nada, nos iremos informando. Amiga... Claro, pero eso está dentro do Peque Ártico, ou non? Nos, isto para que se ibades os que nos estades a escoitar, tamén iremos informando semana a semana, pois con 2 semanas de antelación, que haberá esas semanas en Ártica, para que estedes sempre informados e sempre o día, para que veñades. Para que non haxa excusa, vamos. Non, exacto. É que non a tedes, sinceramente. Bueno, pois moitas grazas, Anxo, Rocío. Moitas grazas a vos polo proxecto, que por apoiarvos, como sempre. Sí, porque é moi necesario. É moi necesario. E este podcast vai ser un éxito. Sí, ojalá. Bueno, Rocío, quédate por aí que despois... Vale. Sí, ti non marches moi lonxe. Chao. Bueno, son fantásticos, de verdade. Pois, increíble. Que é o que vamos facer aquí? Que é o seguinte punto que temos aquí para explicarvos, porque senón... Pois isto que vai ser? Pois isto vai ser un podcast no que o que vamos facer é falar do que se está facendo en Galicia no eido de artes escénicas. Vale, o foco vai estar máis centrado no teatro, pois porque é o que máis coñecemos nós, pero estamos ansiosas de coñecer que se está facendo noutros eidos tamén, non? Temos moitas ideas. Moitas ideas, que sí, temos aí un... Estamos aí cun bule-bule.
Sí, pero bueno, podemos adiantarvos que vamos ter entrevistas con xente da profesión super interesante, imos ter programas monográficos, imos falar un pouco, pois, de como é esta profesión, de como é un pouco a xente do teatro, tamén sen xeneralizar, porque logo cada persoa é un mundo, cada compañía é un mundo, pero que hai detrás dos procesos de creación. Imos seguir un pouco na brecha de Ártica, queremos facer pois militancia cultural. Sí, consideramos que non hai moitos espazos onde se fale das compañías simplemente do que hai detrás, non? Do que hai detrás do telón. Claro, sí. Non só das pezas que producen, senón, digamos, deles como persoas. Ou da peza que teñen en xira no momento, Tamén, porque ás veces parece claro, que todo o que se fixo antes pois xa non existe, non? Exacto. Sí, queremos tamén un pouco chegar, eu pola experiencia que teño, non, falando así con xente que non pertence ao mundo pois das artes escénicas e tal, sí que a xente ten moitísima curiosidade para saber pois todo o que hai detrás, non? Esas cousas de, quen participou nesta peza? Claro, cantos fan falta para facer unha peza? Claro, que como ese afán, non, de como mirar a través da mirilla, non? Sí, entón queremos que achegarnos a todos, achegar as artes escénicas a todo o público posible, que podedes preguntar as cousas que queirades, que aquí todas as preguntas son absolutamente válidas. É que non sei quen é Shakespeare, non te preocupes, nós estamos aquí para achegalo a ti. Exactamente. Sen que te sintas xulgado. Exactamente. Entón, queremos romper estereotipos. Rachar un pouco con eles. Sí, rachar estereotipos. E falando de estereotipos, Andrea Blanco, dime. Ti cal pensas que é un dos estereotipos máis estendidos da xente de teatro? Bueno, que somos un pouco supersticiosas, non? Xusto. Xusto. Sí. E dentro das supersticións, ti cal pensas que é como a number one, bueno, ou a number two, difírome, é unha das máis coñecidas. Bueno, que non se pode dicir Macbeth. Xusto, non? Xusto, sí, vale. Sí, xusto. Vale, pero por que non se pode dicir Macbeth? Claro, isto é un melón moi interesante. A ver. Bueno, pois se queres abre o melón de por que non se pode dicir Macbeth. Eu vou abrir o melón de por que non se pode dicir Macbeth. Por favor, Veña, dinos. imos falar un poquinho deste tema. A ver, como é unha superstición, isto paso de sempre, isto é terreno abonado para a lenda, para que haxa pois un multitude de explicacións, non? A Macbeth chamanlle, sobre todo en Inglaterra, porque ali están como moi, apartelles moitísimo o cuo de Macbeth, aquí igual como que jiji, un pouco como Voldemort, non? Sí, no, pero ali non, ali é cousa seria. Ali chamanlle a Macbeth a obra escocesa, non lle chaman polo nome. E claro, de onde ven todo isto? Pois isto ven un pouco porque no reinado de Xaime, sexto, este señor fixo unha viaxe coa súa prometida e case naufraga, non? Tivo unha moi mala experiencia no mar, por pouco naufraga, e o tipo, pois en vez de botarlle o mellor a culpa aos elementos ou aos mariñeiros, que dixo, non, isto foi cousa de bruxas, así que vou coller e vou facer unha cacería de bruxas. Que típico, botarlle a culpa ás mulleres, non? Sí. As mulleres maiores. Bueno, pois iso. E Shakespeare como que recolleu un pouco todo isto, e sei que aparece que en algún dos pasaxes da peza se fai algunha alusión directa a esta aventura que lle sucedeu a Xaime VI. Vale. Pero non queda aí a cousa. O rollo é que Shakespeare semella que se tomou moi en serio investigar o tema da bruxería. Claro, na súa época era unha crenza moi estendida e había pois mulleres que facían pois feitizos ou conxuros, refírome, non? Sempre manzanillas tamén, porque sí, ás veces incluso pois cunha pócema para sanar ou o que fora, pois iba acompañado de conxuros ou o que for. E Shakespeare colleu conxuros reais que puxo aquí. Entón, claro, moita xente pensa, está maldita, porque eses conxuros son reais, teñen poder real. E está maldita tamén porque as bruxas non lles faría moita gracia que Shakespeare collera os seus conxuros reais e os puxese na súa obra. Eses conxuros teñen copyright. Shakespeare, claro, puxa unos así. Pero Shakespeare pode facer o que lle dea a gana. Bueno, o tema, como se nutriu a lenda negra de Shakespeare, de Macbeth? Pois porque despois parece que nas distintas representacións pasaban cousas raras. A ver. Mima. Sí, na estrea
Non está moi claro se o actor que interpretaba a Macbeth ou o actor que interpretaba a Lady Macbeth, porque, si, dixen ben o actor, naquela época as mulleres non podían subir á escena, ou eran homes todos, non se sabe moi ben cal dos dous espichou. Espichou na estrea. E Shakespeare tivo que sustituílo, sí. O propio Shakespeare. O propio Shakespeare sustituiu a este actor. E como morreu este actor? Que che parece? Maldito seguro. Sí, maldito sí. Pero morreu dun dagazo, zas. Sí, porque alguén en utillería non se lle ocorreu mellor cousa que dicir esta daga que hai aquí de atrezo, vou poñer unha daga destas de verdade que vai, non sei, vai dar outra cousa. Sí, un pouco de sangue vai dar seguro. Sí, entón, morreu o tipo ali na estrea. Bueno, a mí iso dame tamén un pouco de venganza, sabes? De eu quero ese papel que estás ti facer. Sí. Eu penso que sí, algo deso podía haber. Sí, é como cando pasou yo mesmo a Brandon Lee en El Cuervo. Sí, pero isto pasou máis veces, porque dirías, bueno, pero polo menos aprenderán dunha vez para outra, non poñerán dagas reais, pois non, porque nos anos 40 o actor Harold Norman morreu tamén dunha coitelada. Tamén? Tamén. Do mesmo, bueno, é unha boa coartada, tamén hai que dicilo. E Sir Laurence Olivier estivo a piques de morrer porque nunha representación caeulle un saco a 2 centímetros escasos da súa cabeza. Sí, eso foi un aviso. Foi un aviso de dorme con ollo aberto porque... Estou mirando os focos, non hai problema. Vais espichar mañán, sabes? Sí, pero non vai ser por un focazo. Non. Bueno, e despois temos outro caso que me parece moi gracioso, dunha actriz que interpretaba a Lady Macbeth, Diana Wynyard. Que pensou ela? A min isto da maldición... A min súdame todo isto. Eu vou facer a miña escena de Lady Macbeth sonámbula cos ollos pechados, porque todo o mundo sabe que os sonámbulos van cos ollos pechados. E que lle pasou? Sí. Caeu no foxo do teatro e, bueno, mancouse gravemente. Non espichou? Penso que non. Non, vale, bueno. Pero, bueno, estivo a piques. E, bueno, aínda non fai tanto, na última adaptación que fixo Kenneth Branagh, el mesmo feriu a outro compañeiro nun lance. Non morreu, pero feriu. Non había tanta saña, pero algo había, sabes? Algo había de venganza. Pero bueno, ti non te preocupes porque se pasa isto, temos distintas fórmulas para... para subsanalo? Sí. Sí. Dime que, porque antes pronunciei Voldemort varias veces. Voldemort, non? Agora que vamos a facer? Dicir Voldemort en vez de Macbeth? No. Macbeth. Bueno, pois mira, hai varios xeitos, ti escollo que queiras. Veña. Se o dis, podes facer unha destas cousas. Saes do teatro, daslle 3 voltas a todo correr, volves á porta do teatro, cuspes, maldís e pides permiso para volver a entrar. O das voltas non me foi moita ilusión, foi que dicilo. Eu simplemente con escupir, maldicir... No, pero non vale, tes que dar as voltas. Ou senón, podes recitar algunha pasaxe de 2 cabaleiros de Verona, que igual é máis doado. Sí, de aí a correr. E se non che gusta ningún, tes tamén un pasaxe de soño dunha noite de verán, que tamén se o recitas, tamén o conxuras. O megallo. Pois, a ver, espera. Si las sombras hemos ofendido, piensa que esto y todo está arreglado. Que tú solo has dormido aquí, mientras que estas visiones aparecieron. Ya está. Nada, digo, porque así nos conxuramos. Sí. Si las sombras hemos ofendido, piensa que esto y todo está arreglado. Que tú solo has dormido aquí, mientras que estas visiones aparecieron. Vale, pois xa está. Se non nos dicimos máis, xa libramos. Pero, eu veño a dicir que, por moito que este señor tan moi maldito, nós aquí en España... Macbeth? Sí, Macbeth. Macbeth está moi maldito, pero nós aquí tamén temos algunhas pezas malditas. Home, non vamos ter. Mira, temos 2. Veña. Para empezar, unha adaptación da Tempestade, do noso gran Shakespeare, por Ruperto Chapí. Considérase maldita, unha peza maldita, porque... É iso? Sí, digo cho. Explico cho nun momento. Mira, no 1886... Notase que estudiaches ben a data, aprendira ben, Non pasaches por enriba, dixéchela para que se note. 1886, se me confunda, alguén pode poñelo nos comentarios que sempre hai haters para corrixir. Entón, nesta data, esta peza estreouse nun teatro, tivo moitísimo éxito, en plan, petouno. Tamén digo, houve moitísima crítica do público, pero digamos que iso que se critica sempre como sube para arriba, sabes? Sí, non, se dá a gana de velo. Claro, cotilleo. Pero que pasou?
despois de todo este éxito, a partir de aí as compañías e os teatros que intentaban producila despois, anos despois, ian a pique, pechaban, Ostras. quedaban sen cartos. Vale, Por qué? E isto non sería mellor porque lle coincidiu unha época de crise, algún, ¿no? No, é porque a peza está maldita. Ah, bueno, Sí, claro. Que vai ser unha crise, por favor, dende cando se veio iso? No. Pero bueno, temos unha segunda peza que se chama La leyenda del beso. Ai, que bonito nome. Sí, verdad? Sí. Os dos autores Soutullo e Bert, Ajá. que non a peza en conxunto, senón un romance en concreto que é chamado O romance da amapola, Ajá. no que unha gitana lello o personaxe protagonista a man. Sí. Ese actor que fai de personaxe protagonista queda maldito para o resto da súa vida. Jolín, o estereotipo que manexaban dos xitanos, Sí, ¿no? tela, ¿no? Un poquinho cuestionable aí. Sí. Pero a partir de aí, cada vez que se fai esta obra de La leyenda del beso, evítase ese romance. Omítese da peza. Ostras, que cousa, Sí, ¿no? sí. A verdad, moi interesante. Que Non, cousa. eu non o sabía. Pero Non, o que eu sí que tampouco, sei ves? Isto... é que nos sí que facémolo moi ben, porque nos estamos aquí a xogar o pescozo. Sí. Tal como vamos vestidas, simplemente. Sí, sabes? non, eu estive pensando, esta mañá pensaba, eu espero que todas estas cousas sexan meras supersticións, porque verdad? senón nos estamos comprando papeletas para cantar bingo. Sí, E que non nos programen en ningún teatro. En ningún, pero bueno, E aquí morrer de fame. arriscámonos sempre porque que é a vida, non? Se non é arriscarse. Entón, Sí. como veredes, se nos estades vendo, eu vou vestida de amarillo, vale? Ai, Bueno, isto non foi premeditado, Isto non de foi verdade. premeditado. Isto non foi premeditado. No. Isto ven de outra cousa que non ten nada que ver, porque que bonitiños quedan xuntos Sí, verdad? as cores. É non? que É que quedan moi bonitas. son os nosos cores da compañía, mira, Claro. podedes velo aquí, Claro. que, bueno, se o vedes, que non foi premeditado isto de No. vestirnos aquí nun escenario de amarelo e diredes, que lle pasa ao amarelo? Pois que está maldito, porque que vai ser de outra cousa que non, algo que este maldito, por favor. Entón, que lle pasa ao amarelo? Pois, mira, isto ven de Molière, en 1673, aquí tiven que ver a chuleta. Non se notaba, podías non dicilo. Claro, sí, bueno, son humilde, sabes? Entón, cando Molière en 1673 fixo o enfermo imaginario, ia vestido de amarelo. E que pasou? Estaba enfermo de tuberculose e pouco despois de facer a obra, na súa casa, estirou a pata. E claro, Home, a ver, o feito de ter tuberculose en según que épocas históricas como que che garantizaba Claro. bastante estirar a pata, dá un pouco de pista. Eu non? penso que igual o de vestir de amarelo tampouco foi o factor determinante da súa morte. No, pero digamos que a xente daquela época quedouse con madre mía, estaba no teatro vestido de amarelo actuando, espichouna. Así que a partir de aí a cor amarela quedou absolutamente vetada do teatro, sobre todo o español. Porque, aquí vimos unha cousa que a mí parece graciosísima, é que en Francia realmente a cor que está vetada é o verde. O verde. O verde, porque Pero según por- eles, Molière nesa mesma actuación na que espichou ia vestido de verde. Vale, entón o do amarelo en España que pode ser? Pois como a primeira fake news de... Fake news, un pouco Trump, sí. Ou é que son non sei, daltonismo hai extraño. Si hai un pelín de... Claro, a ver, tamén digo, igual si ia vestido de verde lima, Bueno, claro. igual cos focos e tal, alguén diría, no, ia de amarelo, verde. Claro, sí, Claro, sí. sabes? Sí. Sí, son cores limítrofes, ¿no? Sí, non? Sí. Pero tamén, investigando, lendo así, tamén dicían que ia vestido de burgundi, de amaranto, non? Ostras. Que Pois eu- ese xa non é tan parecido. Ese non é parecido. Iso xa é unha cousa que, bueno, aquí xa sabemos que moitas fontes, pero ningunha moi concreta. No. Máis cores, que aquí temos aquí sentada unha delas, é o morado. Isto eu, a verdad, que non o sabíamos, que o morado é o color que está vetado en Italia. Italia está moi ligada, pois, ao Vaticano, obviamente, non? Entón, os curas, na etapa de Cuaresma e de Adviento, van vestidos coas túnicas moradas. Entón, que pasaba fai anos neses momentos de Adviento e Cuaresma? Pois que estaba prohibida absolutamente todas as representacións teatrais, tanto en calle como en teatros, da igual o que fixeras, non O podes. que lles gusta prohibir algo, o que lles gusta Sí, prohibir verdad? todo, é tremendo. É que o que ten o mando gustalle mandar. Sí, gustalles mandar, gustalles prohibir. Sí. Entón, claro, que suporía isto?
para os artistas da época, pois 62 días, nin máis nin menos, case 2 meses, non, 2 meses, sí, realmente, de non traballar igual a non hai cartos. Eran comer ali, pois 4 tabuas roídas nas súas guardillas mortos de fame. Romantizadas, moi romantizadas. Sí, de 20 metros cuadrados que non te podes poñer en pé. Realmente non é moi distinto de agora, non? Non. Bueno, agora, claro, costan 900 euros. Sí, pero o traballo sigue sendo igual de inestable. Sí, nada, non ten sentido. No. En Inglaterra, ollo, porque en Inglaterra din, nos vamos por libre. Entón, en Inglaterra, a cor prohibida é o azul. Por qué? Pois, está prohibido a cor chamada azul royal, que eu creo que xa dai algunhas pistas, non? En plan, pois a cor era moi cara de producir, entón as compañías máis pequenas non se podían permitir esa cor nos seus vestuarios. Xa, claro. Claro. Entón, o que sí que se podían permitir certas compañías, o que indicaba que xa eran compañías consagradas, era vestirse de azul, pero cando tiña bordados de plata. Amiga. Vale, entón, nós, agora, vórtice agora mesmo azul? Azul non. Non, vale. Vamos de amarelo e morado que se note. Vale, non. O do azul, máis adiante. Sí, o do máis adiante. O do azul, o CDN, con bordados de plata. Claro, sí. Claro. Sí. Todo ten sentido. Sobre todo se nos vamos tamén ao teatro oriental, por exemplo, atopamos o branco. Ah, claro. Claro, porque non vas... Para que non saiba, é a cor de luto para eles. Entón, claro, non vais estar nas táboas lista para que che metan no féretro, sabes? O sea, non é moi... Non dá boa sorte, a verdad. Ah, por favor, sí. A ver, é que non solamente nos vamos centrar en cores, porque logo tamén hai unha serie de obxectos que supostamente non pode haber en escena. Claro, porque para que prohibir unha cousa cando podemos prohibir tropecentas mil? Claro. E para que se temos unha cousa preciosa, por que non a prohibimos? Pois a ver que vos parece isto. Porque isto a min parece unha fantasía da natureza. É precioso. Isto é unha pluma de pavo real, a cousa máis bonita do mundo. A ver, a xente ten a mente un pouco sucia. Ti miras para aquí, eu vexo beleza. Claro. E hai xente que vía o ollo do demo, pero onde está o ollo do demo? O ollo do demo. O ollo do demo. No, a ver, veña, no. Xa estou un pouco sugestionada, sabes? Pode ser, pero a ollo de Sauron era moito máis tal. Claro, isto non é o ollo do demo, isto é unha fermosura, pois está prohibido tamén. Ala. Tamén igual pode ser por tema de cartos, agora que penso, porque o pavo real non é un ave era un pouco moi disponible. Non? Sí, eso pode ser. Sí, eu creo que as familias nobres terían pavos reais. Entón non fora que unha actriz quixese levar un habano con estas plumas, pois en vez de dicirlle non, é que non hai cartos para iso, pois dicirlle que está maldito. Entón xa non cho pedía nunca máis. Vai che dar un mal de ollo como lle iso. Tamén, de obxectos que están malditos, temos por aquí, temos un espello, porque por suposto, imos sacalo nós porque non lle temos medo ao éxito. Entón, o éxito non. Bueno, igual os vedes reflexados, pero imos evitar. Non pasa nada, se vos vedes, mira... Facemos isto con pouco ensaio, a ver. Claro. Pois vedes a la Ártica, que preciosa. Se queredes, o enfoco hacia arriba e vedes os focos. Sí. Pois están prohibidos os espellos. Bueno, creo que isto xa de coñecemento é un pouco máis popular. Sí. De que caese un espello e dá mala sorte. Pois imaginades nun teatro, non? En frente de todo o mundo, caese un espello, rómpese, mala sorte para toda a tua vida. E para os teus fillos tamén, por si acaso. Vale. E logo hai moitas supersticións que teñen que ver con flores. Certo. E a min hai unha que me fixo especial gracia que ten que ver cos carabéis, que mira que son bonitos. Sí, a verdad. Pero que pasa cos carabéis? Pois resulta que en tempos, cando remataba a temporada, un xeito bastante diplomático de dicirlle a un actor que non ia seguir a seguinte temporada contratado era deixarlle un ramo de carabéis no seu camerino. Se cando chegaba topaba rosas, genial, tiña traballo para a seguinte temporada. Se atopaba carabéis, non. Entón, non lle agasalledes nunca a un actor actriz un carabel. Isto é como cando o teu mozo deixache por WhatsApp, sabes? Isto era o burofax do teatro isabelino. Sí, verdad? Sí. Oye, China é genial. Sí.
A verdade Sí, a que sí. verdad. Bueno, A min, se queredes, podedes agasallarnos. sí, vou Somos deixalo por moitos. aquí, porque parece que nos van despedir, pero nós non nos vamos despedir a nós mesmas. Entón, está ben. Está ben. Outra cousiña, así tamén, que ten que ver cos cartos, que gustannos a todos, é que non se pode ter unha vasoira en escena, Sí. porque supostamente podeche barrer a fortuna. E claro, se xa temos pouca como para ter menos, non? Sí. Así que, vasoiras, fora do teatro, vale? O peor, sí. No, Sí, estás espera. pensando mesmo que a min, verdad? Claro. Sí, É que, xa. a ver, que non veo asfixia non o sabe, pero que cada vez que rematamos unha representación sacamos ali vasoiras, cubos de auga, de todo. Pasamos máis tempo barrendo que actuando. Sí, a verdad. Igual algo ten que ver. Creo que sí. Sí, non pasa nada, isto superámoslo de algún xeito. Sí. Igual hai algún contra... Como non limpando. Home, son as porcas, non creo que solucionemos. Nah, no, bueno, bueno, xa sí. pon no cartel, Algún contrafeitizo temos que atopar. Sí, Sí, seguro. E despois, falando de contrafeitizos, accións que facer, tamén temos accións, que non se poden. Ah, sí, facer. temos Sí. accións, por exemplo. Bueno, accións ou outros ritos. A ver, Claro. este é moi coñecido. Non se pode desexar boa sorte antes dunha función. E hai como varios xeitos de varios sinónimos que son bastante graciosos, bastante coñecidos tamén como moita merda ou como rompo unha perna. Pero de onde veñen estes ditos? Pois mira, o de moita merda Ajá. ten que ver con tempos nos que a xente de posibles, a xente Sí. de cartos, chegaba ao teatro en carruaxe de cabalos. Ajá. Bla. Que guai, Iso de chegar ao teatro en carruaxe de Calvalos e non en vitrasa. Sí, Parece unha cousa que eu o gallan algún día probalo, iso é fantástico, Sí. moi Downton Abbey. Chegar aquí... Oh, Sí, sí, ¿no? moi Bridgerton tamén. Sí, moi Bridgerton. Pero Ah. hai unha cuestión. Vos algunha vez nos Bridgerton vedes algunha toma na que enfoquen como están as entradas deses espazos maravillosos onde entra a xente con todos eses vestidos arrastrando polo chan? Porque aí seguramente había máis cagada de cabalo que chan libre. Perfecto. E dai ben o dito, é dicir, o feito de que toda a entrada ao teatro estivese estrada de merda Claro. era sinal de que moito público pudiente entrar ao Sí. teatro esa noite. Claro, o Dai éxito ben. tiña que cheirar aí no teatro estupendamente, porque... E logo está o e de rómpete rompe unha unha perna. Sí, pois rompe unha perna, ten que ver tamén cos cartos. Sei que ao final De verdad, persíguennos, ao final son omnipresentes. Estaba bastante extendido nalgúnas épocas o feito de que o público despois da representación arroxase monedas a escena. Entón, con rompe unha perna hai como dúas teorías. Unha ten que ver co das moedas, en plan de, vale, pois rómpete unha perna do moito que te vas a xeonllar recollendo as moedas que botou a xente. Sí. Pero sí. despois hai outra que ten que ver máis coa fisonomía dos teatros, Ajá. coa arquitectura dos teatros. Coas porque, caixas. Sí, coas caixas, porque para que non o saiba, hai o teatro, hai uns elementos que son as patas, que en inglés son as legs, as pernas, que son eses segmentos de telón que están como acoutando o espazo escénico. Sí. Entón, o feito de romper unha perna tiña que ver co feito de sair de patas á escena. Entón, rómpete unha perna era como que ven que vas a ir a actuar. Que guai. Sí, Para romper moitas pernas, a eu verdad. tamén quero romper Para as cedas. coller cartos e para sair moito a escena, a verdad. Outra cousa que ten que ver coas pernas, coas patas, coas legs, é que está prohibidísimo asubiar entre patas. E isto, digamos que non se mantuvo tanto neste momento presente do teatro, pero antiguamente os tramoyistas e os técnicos que estaban por detrás do escenario nas funcións comunicábanse cun código de asubíos. Entón, claro, podían xurdir certos problemas se un actor dedicábase a asubiar e ou un tramoyista que estaba a punto de baixar unha tramolla entendía que tiña que baixala nese momento cando outro actor estaba facendo un soliloquio en escena. José Luis, que Sí. che vai o saco. Claro, entón, bueno, tamén asubiar sí, tamén coñecémolo como falta de respecto aos actores, non? Sí, Cando sí. están en escena e lle asubían a alguén, pois que o está facendo moi mal ou non lles gusta nada. Unha de dúas.
Bueno, pois volvemos ás flores outra vez. A min esta verdade, estáme tocando a min todas un pouco tétricas, moi relacionadas coa morte, pero Sí, bueno, a verdad. é o que hai, é o que hai. A ver, outra. Para cando remataba unha temporada, ou máis ben, cando era a última función dunha peza, que xa non se iba a volver a representar nunca, Sí. había algo que facían os actores e actrices para agradecerlle ao director de escena, e digo director porque daquela directoras nada, patriarcado profundo, claro, era moi curioso esta costume que tiña. Era agasallarlle un ramo de flores, pero sacado dun cemiterio. Sí, sacado dun cemiterio. Claro, eu pregúntome se era porque eran flores especiais ou se era porque non tiñan un can, entón tiñan que ir aos cemiterios Era gratis, claro. arrapañando por onde puidesen, pero sí, facíase iso. E agora faime pensar iso, que agora tamén como temos o costume extendido de que nas últimas funcións dunha peza como de gastarnos bromas, Sí, de facernos certo. putadas. Sí. Sí. Non sei moi ben, é como un fin de fiesta, non? En plan, pues Sí, en vez de poñer, eu que sei, un actor bebe viño en escena e igual non é agua con colorante, poñerlle viño viño ácido. forte aí Sí. para que non o espere, non? Sí, Iso é moi divertido. Sí. Pero eu sigo co das flores do cemiterio porque pareceme o sea, imagina Facémolo con Sara Rey. Podemos facelo con Sara Rey. Pero, claro, imagínate, porque hai moitas flores onde escoller no cemiterio. Sí. Pero molaría un montón que colleran flores simplemente das tumbas dos difuntos actores. Bueno, eso xa sería Isto Rizo rimou, estupendamente, vamos. Sí, verdad? Molaría un montón. Non Pero sei bueno. se molar é a palabra, pero bueno, sí. Falando de flores tamén, prohibidísimo, isto o deixo claro para todos aqueles que veñades ao teatro, por favor, non lle regaledes antes da función flores aos actores. Non. Isto é como desexar mala sorte. Isto é como dicirlle, remata xa, por favor, que non te aguanto, sabes? O sea, manteñedes no asiento, poñedes na butaca do lado, que cheiran ben, tampouco que cheiren mal. Entón, Vades despois ao camerino. claro. Tal. Sí. Claro, sí. No, antes non, gracias. Non agradecer o traballo antes de facelo. Claro, sí, está feo. Sí. Bueno, e logo hai outra superstición que ten que ver con non encender nunca un trío de velas en así aparta. Un moquiño. A ver, isto ten a súa lógica, non? Sí. Refírome, un teatro igual non é o sitio máis idóneo para facer lume. E moito menos que antes, cando os teatros tiñan o teito de palla. Claro. Pero, Precisamente. ademais, logo está o tema do 3, que é un número cunha simboloxía moi grande en moitas culturas, non? As 3 parcas e as 3 veas. E ademais, hai unha cousa adicional. Se a ti che tocaba colocarte ao lado da vela que estaba máis comida, sabes por que era? Por qué? Porque ias morrer. Ah, É a persoa que Vale. morría primeiro. bueno, menos mal que estas 3 veas son iguais, Sí, bueno, xa o fixemos por Sí, iso. o fixemos aposta porque realmente... Porque non queríamos estar aquí empurrándonos. Claro, sí, eu creo que seguramente daquela había alguén que Sí. empurraba o compañeiro, sabes? Ponte ti ao lado. Ou igual algún director dicía vou deseñar os movementos da peza para que fulanita quede xusto ao carón da vela. Sí, seguro, E ademais a xente daquela, como era tan aprensiva de estive no lado da vela máis curta, doame a cabeza. Igual xa parrús directo. Bueno, vamos deixar de... Sí. Pide un desexo. Uf, Tarde. tarde chegas. Tarde, sí. pois nada. Chegaches tarde. A mí gustame moito Sí, o verdad. olor de Agora cando... temos aquí como... Imos seguir, porque... Imos seguir, veña. Outra cousa que tamén queremos moito nos un pouco para a tranquilidade mental dos actores, non vou dicir o que non, é que un mal ensaio xeral garantiza unha boa estrea. É algo moi específico, ademais, é como, que mal ensaio, pero na estrea íamos estar Sí, claro. caralludos. E non ten que ver con que iso faiche apretar o cu, e Claro. dicir, ostras, teño que estar super concentrada Sí. agora na función para que non saia o desastre soberano do ensaio. Correcto. E a inversa. Ás veces tes un ensaio xeral estupendo, e despois a estrea é un churro, porque a xente reláxase e pasa o que pasa. Correcto. Sí.
Pois sí, pasamos Que moito máis? tempo no teatro cando estamos preparando pezas, ensaiando, que se os días de función. Entón, algún tempo morto sempre hai. Bueno, podense facer moitas cousas nos tempos Pódense, mortos, sí, pero hai ler. unha que non se pode facer nunca xamais. A que non sabes cal é? Cortar as uñas despois. Home, ben, igual iso é mellor facelo na casa, pero, Sí, no. pero esa non é. Non é, pois non sei. Tecerla. Se queres facer croché ou queres facer unha bufanda, faina na casa. Pois no está teatro, moi de non. moda agora. Pois está moi de moda, pero supónse que lle trae mala sorte a todo o elenco. Ah, bueno, parece Así ben, se que- teño frío, aguanto, non? Se tes frío, aguantas. Claro, Estupendo. anda que non papamos frío, no. Non xa, fai un frío nos teatros, para todos os que non sabeades. Increíble, realmente. Pero bueno, para combatir ese frío, hai algo que, por fin, imos dicir algo que sí que se pode facer. Así. Sí, sí, Jo, sí. que Ven alivio. algo que, oye, faino, que vais a axudar. Por exemplo, beber viño. Home, pois eso claro que nos axuda. Porque, para que non saibades, Dionisio é o deus grego do viño, da festa, do teatro, de todas estas cousas máis ancestrais, por así Sí, dicirlo. sí, máis viscerais. máis viscerais, iso. Digamos que para telo do teu lado, se bebes un pouquiño de viño, tampouco te estamos dicindo que te bebas unha botella enteira de Non, viño. home, a ver, piollo non actúes. Claro, Porque entón, igual acabas xunto a vela pequena claro. Sen decatarte, ademais. ou prendendo lume o Sí, teatro. exacto. Entón, beber viño, it's okay. Tamén está moi ben comer chocolate. Bueno, que eso temos sempre por está aquí. ben. Chocolate se pode ser negro mellor, eu sobre todo porque son intolerante á lactosa, entón non queremos sustos no medio da peza. Pero está vendo o teatro xaponés que para ter do teu lado o deus Amaterasu, que a deusa Amaterasu, se comes chocolate, pois vai te ir ben a función. Que ben, pois mira, Verdad? por Amaterasu, dame un... ¿No? Sí, ¿Tú? sí, sí. Sí? Eu apúntome. Son Sí, a moi verdad. xaponesa, non? Vou arriscarme eu tamén, vou coller un cachiño. Non, pero isto podía ser facer, non? Sí, claro. Pois entón, Claro, xeñal. está moi ben, sí, sí. Bueno, A verdad, 10 de 10. home, pa unha cousa que non te lembra a morte de todo o que falamos, Sí, a verdad. Oh, está buenísimo, que falando de morte, outro medo moi estendido é este, máis que nada, nos empresarios teatrais, os teatros salas, é que queda atrapado unha fantasma no teatro. Así que vos... Rocío, espera, eu xa sabía. Sí, que temos aí a Rocío Está- enviándonos información, sabes? Claro, non son poucos os teatros que teñen a súa propia fantasma. Por exemplo, en Broadway está o Teatro Velasco, moi famoso, que supuestamente sigue por aí David Velasco vixiando todo o que se fai. En serio? Sí, sí, sí. Non está só. Non? Pois, a verdad que non hai que irse tan lonxe para ter un monstro, unha fantasma no teatro, senón que se fuchedes algunha vez ao Teatro Lara, ti fuches? Pois se estiveches sentado nunha butaca do Teatro Lara e a do lado estaba Baleira, igual non estaba tan Baleira. Jolín, estás me E poñendo un tiñas pouco de arrepío, certa compañía Bueno, vendo pues, contigo a peza teatral. entón, que podemos facer para que non suceda isto? De que se quede a fantasma Pois... aí. Porque, a ver, eu teño polo que vin, e aparte nun capítulo de Solo asesinatos en el edificio, que, por certo, é seriote, Seriote. temporada 3, Sí, a sublime. Ali, como que teñen o costume de deixar unha luz sempre acesa no teatro, sobre todo despois das representacións, queda unha luz sempre acesa. Ah, que guai. E deste xeito, como que se quitan os fantasmas Certo, de enriba. se deixas unha luz prendida no teatro, como que xa non pasa nada. Isto é Sí. como cando corres pola túa casa, cando están polo pasillo todas as luces apagadas e metes na cama como se o asesino non pudera collerte, sabes? Sí. É igual de absurdo, realmente. Realmente non ten moito sentido, pero a mente humana funciona de maneiras pois moi Xa che digo. curiosas. E que pasa se non tes o mellor presuposto para ter o teu propio fantasma no teu teatro? Pois que non pasa nada, porque xa lle podes botar as culpas a Tespis, a fantasma de Tespis. A fantasma de Tespis. Sí, Pobreño, Tespis, tío. Tespis é coñecido como o pai do oficio teatral dos actores, porque semella que foi o primeiro actor que saiu do coro para falar el como outro personaxe individual. O primeiro que se Fora do atreveu, coro. vaya.
Sí, e agora colleno como cabeza de turco para botarlle a culpa de todo. É que o tipo Pobriño, diría, en que momento se me Claro. ocorreu a min? Está na tumba aí en plan... Estaba eu no coro todo arroupado e agora Claro. zas. Inda por riba, que o fago por todos vos. Inda por riba. É verdade, Sabes. é que... Pois está aí Rocío, Sí, a Rocío creo antes tiña certa información de fantasmas. Sí. Queres vir e contarnos que fantasma ten Ben, Ártica ben. pululando por aí? Ben. Imos quitar o espello de Sí, do quita. medio. Espera, vamos a quítalo. Pois sabedes que nos poñemos chocolate no camerino? Sí? Sí. Que guai. Pero non sabía isto, non o sabía. Sí. Sí que é verdade que poñedes... poñedes poñen chocolate, poñen auguiñas, poñen froita. froita, Sí, é verdade. E logo doces. Sí, que sí, igual sí, antes sí, da sí. función non... Pues, Pero coño, despois un 12 de enfrente. dalle o chocolate, Rocío, dalle. Despois. Despois. Contanos. Ui, aquí pasan cousas, Sí, ¿no? Sí. Ábrense grifos, Ábrense grifo. caen cousas que estaban ben colocadas, hai sons. Outro día, pois, sonou a alarma e non había nada. Xa víase unha luz, pero non había nada movéndose. Ai, Dios. Nada. Realmente E nos aquí isto me facendo dá un todas pouco estas de cagallo historias. isto, Pero nos vimos esa grabación varias veces e non se ve nada. É unha luz así. Xiu. E tú, vale. Okay. Pero sabedes en que momento sonou a alarma? Isto foi de noite, Sí. sobre as 3, 4 da mañá, non sei, sonou o teléfono a Fer en casa, mirou, Sí. bueno, vexo eu mañá. E todos a mañá siguiente mirando e non hai nada aí. Non hai nada. Claro, se sona a alarma é porque hai algo. Claro. No, luz. Luz, ademais. Unha luz redondita, así, xum. Pois vades ter que deixar unha luz Dun lado a acesa, outro. a ver se marcha. Están as luces de emerxencia, pero non hai maneira. No, pero igual ten que ser Ten que ser un foco, sí, creo. Un Un cenital, foco, se sí. pode ser. Vale, Igual atreves a facer monólogo se lle poñedes un foco cenital. pode ser. Mima, que tedes unha fantasma. Ai, Eu non por me favor. esperaba, E nos Non aquí, sabemos se é unha, dúas, e nos tres, aquí atraendo a mala sorte. Aí, Un barrio entero. Igual deberíamos telo en... Agora dentro dun mes a sala ártica pecha, No, nos por favor, pechamos no pasa a nada. compañía, bueno, Toca madera. Uf. Bueno, pois estamos aquí, o número Sí. 3 sempre ten algo, as 3 velas, as 3 parcas, as Sí, 3 as bruxas. bruxas. Entón non sei se queredes que fagamos un conxuro, non? Ui, Sí, ¿no? Un conxuriño. Creo que Veña. estamos listas para Veña, facer un veña. conxuro. Vámonos a rexuntar todo o posible, Sí. porque claro, só temos un. Imos a... Só temos un. Sí. Vale. Ves ben, Rocío? sí. Sí? Pois veña, imos Estamos preparadas as bruxas. Vale. Como queredes darlle? Sí, como queremos? Como queremos? Que Como pregunta. queremos? É que non nos vimos antes. No. Isto tería... Isto é directo. Improvisación. Isto é Totalmente. improvisación total, vale? Queremos... Veña, dalle con forza. Sí, unha Venga. boa meiga. Dalle. 3 veces o gato atigrado miañou. 3 e 1 máis xe meu ourizo. Arpía berra. E agora! Arredor do caldeiro dancemos, e nel vísceras podres botemos. O sapo que baixo a pedra fría, 31 noites cos seus días, dorme e destila veleno, no pote primeiro fervemos. Redobra a tarefa, que o lume arda, que o pote ferva. Tallada de pobre, tallada de cobra de poza, no caldeiro ferva a coza, ollo de píntega, dedo de ra, pelo de morcego, lingua de can, lingua de víbora, dente de liscanzo, alas de curuxa, pata de lagarto. Para ser feitizo fatal, ferve ben caldo infernal. Redobra a tarefa, que o lume arda, que o pote ferva. Escama de dragón, dente lobeiro, momia de meiga, tripa e cacheiro, de voraz quenya de auga salada, raíz de cicuta de noite cortada, fígado de xudeu blasfemo, fel de cabra, gromos de abeto, nun eclipse do lúa rincados, nariz de turco, labios de tarto, dedo de neno esganado no parto, partido por
pendanga nunha foxa. Facede a potaxe espesa viscosa, vísceras de tigre, no caldeiro engadide. Redobra, redobra a tarefa, que o lume arda, que o pote ferva. Arrefriado con sangue de mono, así o feitizo será forte e bo. Que divertido. Bueno, pois Que tensión, pois igual é un feistizo real, desde daquelas meigas antergas e tal, bueno, esta edición de Otelo e Macbeth, que está en Galaxia, en galego, Sí. que é unha maravilla poder... Podes lela, Ledes galego. por favor. Sí, E está moi ben. acabades de escoitar a escena primeira do acto cuarto de Macbeth. Entón, vos, porque falamos como de feitizos en xeral, non? Tedes Sí, sí. alguna... Hai algunha superstición destas que compartides ou algunha propia? Claro, tedes algunha que se vos xero... Ti, por exemplo, recibes? Pero non é aposta, pero sí que é verdade que con cada espectáculo, antes de sair a escena, si o día antes da estrea fago certo movemento, antes de entrar, Sí. entro co pé dereito, Sí. co pé esquerdo ou co que sea, en cada función teño que facer exactamente o mismo. A mí pásame igual no camerino cando me estou arranxando. Sí. Sí, é como... se tes varias funcións, é como que vas desenvolvendo dun xeito como unha... Claro. A ver, non é unha superstición, pero é algo máis ritual, non? De, bueno, pois, vou empezar, por exemplo, pois con Feminísimas, que tiven como máis funcións, e decateime de que cando levaba 4 ou 5, sempre me caracterizo do mesmo xeito. Sempre, primeiro poño estanel, logo poño outro, logo poño tal, sempre, sempre, sempre. E logo pásame tamén, a min básame moitos nervios a gorxa. A min a Sempre. barriga se vos pasa, pois... Sinto moito. Nos compensámonos. Gorxa barriga. Goxa barriga, así, o chakras, sabes? Así entre as dúas facemos unha persoa Sí, completa. correcto. Unha fala e outro bueno. Intentado. Intenta. Entón, sempre teño como moita precaución, pois de non me acatar, se sei que teño función, non acatarrarme, non coller frío. E teño un brebaxe, chamo o brebaxe da bruxa, que bebo, sobre todo cando vou en función, sempre levo unha botelliña destas de chilis que aparte manteno super quentiño. Sí, a ver. É unha mestura de cousas fantásticas. Ten erísimo, ten tomillo, agrimonia, que outra cousa leva? Xenxibre. Bueno, a cara que... É que a cara que pon ten que ver con que unha vez que estábamos na escola, eu levara a miña cantimplora coa cousa quente, ela non levara auga ese día, pediume. E eu non me lembrei de que aquilo tiña o brebaxe famoso, entón dixenlle, colle, que está aí a auga. E cando bebeu puxo unha cara... Foi unha traición. Non foi unha traición, Foi home, traición. que Eu non... esperaba auguiña refrescante. E atopei, pois, agrimonia menagria, sabes? A ver, si, ten un sabor particular, Sí, e moi ole, particular. ole forte. De feito, ás veces cando vou, por exemplo, con Estefi e con Noé en xira de Feminísimas, eu abro, vou atrás no coche, a que vai condicionado. Xa abriches o... Xa abriches o brebaxe. O pote ese. Porque si- Si, é que mima, E non pensaches en botarlle tomillo tamén? Ten tomillo, non Ten dixen. tomillo. Ten tomillo, agrimonia, erísimo e non lle xenxibre. des máis ideas, porque entón iso vai parecer, non sei, Pero un poquillo. Bueno, a ver. un poquillo de mel tamén. Sí, tamén leva mel. Ah, tamén? Sí, Ben. tamén leva mel, tamén leva mel. Mima. E logo, por se acaso non teño a gorxa ben de todo, isto xa é culpa de Noelia Blanco, que me meteu o costume de comer unhas pastilliñas de própolis antes de empezar. Así que grazas, Noé. Grazas. Mellor que as pastillas que o brebaxe. Non a verdad. substitúen o brebaxe, non o farán nunca. É un O brebaxe vou non É un levar. plus, vale. Sempre. Bueno, pois nada, sempre quedará o brebaxe connosco. Sí. Pois eu a verdad que non teño ritos. Son unha persoa bastante práctica. Non son mellor que ninguén por dicir isto, pero... Estás seguro que os faz sin darte conta. Igual Sí. sí, Pode ser o de poñerme un zapato antes que outro. Pero non sei, creo que igual collo algúns destes que estivemos falando. E Ai, incluo, amiga, sabes? Vaste facer supersticiosa a partir de hoxe. Sí, eu creo que sí. Sí, porque o do fantasma de Ártica díxome un pouco, sabes?
Creo que esta noite non vou dormir igual. Bueno, falando de Ártica, antes penso que non dixestes as vosas redes para que a xente vos poda seguir. Ai, ostras, pois é verdad. Claro, sí, é verdad. pues decide. @Ártica Vigo, en Facebook, en TikTok, temos TikTok tamén. Aínda estamos empezando, pero e en Instagram, @Ártica Vigo, sempre Ártica con K e a compañía pois Ártica Cía. Xa sabedes, seguides moito, dalles moito cariño porque son unha xente, vamos, estupendísima. Pois sí, a verdade que sí. Sí. Pois moitas grazas, Temos Ártica. algo para ti, Rocío, porque claro, como fixemos este mega conxuro xuntas, queremos darche algo. Queremos darche algo, e para non gafarte todavía Claro. máis, despois de todo este Exacto. dispendio de supersticios, Sí, traémoche... queremos para a próxima temporada, Rocío. Sí. Moitas grazas. Gracias a por vos. connos. Ai, que bonito. Moitas gracias. Moitas grazas. Pois nada, nós agora... Sí. Encantado o directo. Sí. Taloguiño. Pois nada, nós para rematar, que redes temos, non? Eso. Pois Sí, vou dicir eu as nosas redes. Pois mira, @vórtice escénico en Instagram, TikTok, Twitter, X, Facebook. Sí, non ten perdida. E YouTube tamén, por certo. YouTube tamén, porque isto Importante, isto isto imos vai a subir YouTube. a YouTube, claro. @vórtice escénico, Spotify. Moi ben, bueno, pois xa está, xa parimos o noso primeiro programiña. Ai, A verdade que sí. Que forte, non? Sí. Si, a verdad que falamos de temas pouco beneficiosos para o noso futuro como compañía, Bueno, como mira, podcasters. Tamén che digo unha cousa, se saímos destas, saímos de Semos todas. máis fortes, sempre. Bueno, E nada, pois nada. ti con que quedaches do Eu? programa de hoxe? Sí, certo. Que me quedei? Pois mira, non me quedei con algo en concreto, pero quedeime con unha curiosidade, que é que supersticións terán no futuro que veñen de agora do teatro do presente, sabes? Non sei se me Ostra, expliquei. é verdad que curioso, pero- pois o fantasma de Ártica, O seguro. fantasma de Ártica vai perdurar moitos anos, xunto con Ártica. E ti con que te quedaches? Pois a ver, eu quedeime con que como nos gusta un misterio, como nos gusta un... Sí, verdad, non? Sí, É como, gustan ser misteriosas. Dunha cousa pequeniña que o mellor pasou hai 400 anos, pois seguimos falando hoxe. Sí. Moita xente segue dándolle voltas aos teatros despois de dicir Macbeth, moita xente segue evitando Amarelo, xente máis cautelosa que Claro, nós. sí, correcto. Sí. Bueno, Con iso me quedei. pois vos podedes dicir con que vos quedades tamén. Facedenos todos os comentarios que queirades nas nosas redes, en X, Se onde tedes queirades. algunha dúbida, tamén podedes deixala e nos contestaremos coa maior brevidade posible. Nada, hasta aquí o capítulo de hoxe, o noso primeiro capítulo. Esperemos que o disfrutades moito. Tamén dicide moito Macbeth.
Usci